Os traballadores de Ence agardan con preocupación e incertidume que se coñeza o fallo da Audiencia Nacional que marcará o futuro da pasteira. Hoxe o comité de empresa das oficinas da factoría pediu que se faga pública a decisión. Pedir a la Audiencia Nacional que haga público ya el fallo de la sentencia, que llevamos mucho tiempo esperando ese fallo. Hay mucha preocupación, hay mucha incertidumbre por parte ya no solo de todos los trabajadores que vamos a trabajar a la fábrica, sino todo el sector indirecto, ¿no? Mentres agardan, a sección sindical de Comisións Obreiras mantén a manifestación convocada para este venres. Será ás 8 da tarde partindo da rúa Rafael Areses. Por eso hacemos ese llamamiento, ¿no? No solo a los trabajadores, sino a trabajadores de otros sectores, a asociaciones empresariales, para que nos acompañen este viernes a las 8 de la tarde y hacer un llamamiento a las autoridades públicas y a las instituciones que dejen ya esto, que nosotros queremos seguir trabajando y queremos seguir trabajando aquí en Lourizán. Esta movilización non conta co apoio do Comité de Empresa dos Traballadores da fábrica, con maioría do sindicato CIGA. Eles sí que estarían a favor do traslado da factoría a outro punto da comarca, algo que os representantes de Comisións Obreiras ven inviable, como recolle o informe da consultora presentado por Ence esta fin de semana. No va a haber el traslado, que lo que va a pasar va a ser el cierre de ENCE y eso va a afectar al sector servicios de Pontevedra y va a influir económicamente muchísimo, tanto en la ciudad de Pontevedra como en su comarca. ENCE se tiene que quedar aquí porque no hay otro espacio físico donde se pueda ubicar esta fábrica y nosotros vamos a seguir peleándolo. O Comité de Oficinas reiterou tamén as súas críticas contra a mesa de diálogo convocada pola ministra para a Transición ecolóxica. Insisten en que foi unha manobra do goberno para influir na Audiencia Nacional.